Diario do Támega quixose chegar hoxe, 30 de decembro, aquí a Toural de Verín para comprobar como se estaba desenrolando o que é a última das xornadas do cribado masivo organizado polo Sergas. Hoxe só se están a facer PCRs, rematará precisamente ese cribado ás 4:30 da tarde e se recollen as mostras de saliva dos tubos entregados no día de onte. A xente de Verín non está respondendo de xeito masivo a este cribado organizado polo Sergas. De feito, onte foi un día, podemos decir, casi que nefasto, porque só 1.212 persoas das 2.200 citadas decidiron pasar por aquí. É dicir, remataremos o cribado cunha media aproximada dun 63-64%, cando en outras poboacións, como no caso de Moaña en Pontevedra, esa porcentaxe subiu ata o 73%. Todos os que estaban citados recibiron un mensaxe ao teléfono móvil que tiñan asociado á tarjeta sanitaria. Realmente non sabemos cal é a causa, se a xente marchou para fora, se non sabemos cal é a causa de por que non asistiron. Hoxe, de PCR, moi ben, a xente maior de 70 anos está vindo bastante ben, polo que estamos vendo, Isto ocorre precisamente nunha vila que dende hoxe está nun risco de nivel máximo por coronavirus e que evidentemente fixo que todas as cafeterías tiveran que pechar o seu interior e só deixasen habilitadas a terraza nunha porcentaxe inferior para poder tomar o café matutino. Me esperaba menos y estoy contenta, satisfecha, porque bueno, más o menos nos incitaron a volver a cerrar, pero bueno, yo decidí abrir e intentar por lo menos que funcione algo. Tampoco pienso que es el de los sitios donde más se pueda coger el virus, porque bueno, estamos todo el tiempo con el tema de la limpieza y tal, con el tema de desinfectar siempre las mesas y las sillas, en mi caso por lo menos hablo yo. Yo tengo bastante ánimos y ojalá poder superar este año y empezar un año mejor. Na cafetería La Luma, Mabel Núñez nos confirmaba que a súa clientela estaba respondendo de xeito satisfactorio, aínda que ela esta mesma noite pensara non abrir precisamente porque temía que a resposta non fose a mesma.